¿Qué tal? ¿Cómo están? Benvidos. Continúan as críticas por parte da oposición ao respecto de algúns xestos do goberno local. Así, o PP vai volver presentar a proposición que fora eliminada do pleno celebrado a semana pasada e que o voceiro popular considera correcto pedirlle ao executivo de Martiño Noriega que organice mellor a súa axenda. Ademais, Agustín Hernández cree que Compostela Aberta falla nas formas cando non convida o resto da corporación a hacer dos actos. Pola súa parte, Martiño Noriega non entende tanta polémica coas súas accións. No Partido Popular non sentou ben que a semana pasada se eliminara da orde do día do Pleno Ordinario unha das súas proposicións, segundo o Goberno local, porque debería ser presentada en forma de rogo. O voceiro popular non acepta esta razón, xa que di hai antecedentes de proposicións semellantes aceptadas no Pleno. Así as cousas, segundo explicou Agustín Hernández, o seu grupo volverá a levar a mesma iniciativa á vindeira sesión de outubro. É a primeira vez na historia democrática deste concello cun goberno retira unha proposta e moito máis sin previo aviso e resulta, polo tanto, un feito curioso que o goberno das asambleas abertas, das asambleas participativas, das asambleas permanentes, que prometía as portas e as fiestras abertas do concello, a primeira de cambio se vista a camiseta do seu equipo, se vista a camiseta de Compostela Aberta, non a camiseta do alcalde ou do concelleiro de turno, e impida o debate. Nesa proposta pídeselle ao goberno que organice mellor a súa axenda para que non haxa actos municipais que coincidan cos doutras entidades. Pero, ademais, Agustín Hernández volveu reiterar o seu malestar porque o goberno local di non está a convidar os partidos da oposición a actos nos que deberían ter representación, como sucedeu na cerimonia de apertura do curso escolar ou na homenaxe a proxecto Home polo seu 25 aniversario. En canto á primeira cuestión, Martiño Noriega xa pediu desculpas. No segundo caso, non entende a polémica. Si é unha cuestión de acariñalo, acariñase, non? Pero eu normalmente entendo que temos que convidar as cuestións que corresponden, repito. É dicir, o acto de aniversario do Proxecto Home, o sábado foi un acto organizado por Proxecto Home, un acto no que Proxecto Home encargouse do que foi unha camiñata ata a Praza do Obradoiro, por parte do Concello deuse colaboración no que foi a toma de servicio de enerxía eléctrica e fixoselles unha recepción cunhas palabras miñas, pero el viña directamente no acto convidado por Proxecto Home e estaba tamén o vicepresidente da Xunta e hubo ali unhas intervencións. Polo tanto, máis alá desa necesidade de cariño que el poda ter, nos entendemos que todo foi absolutamente correcto. O voceiro do PP tamén foi crítico coa ausencia do alcalde no acto de apertura do curso académico que, como cada ano, celebrou a universidade. Para Agustín Hernández, este tipo de actitudes van en perxuízo da cidade. E mentre o alcalde continúa coa súa rolda de contactos con rexedores da comarca, se o pasado venres Martiño Noriega se reunía co seu homólogo de Ames, hoxe tocoulle o turno o seu excompañeiro de filas e alcalde de Teo, Rafael Sisto. Houbo boa sintonía nese encontro no que quixeron achegar posturas para compartir e mellorar servizos. Tras moitos anos traballando cóbado con cóbado no Concello de Teo, Martiño Noriega e Rafael Sisto volveron verse hoxe as caras, pero desta vez os dous como rexedores. Foi na rolda de contactos iniciada polo alcalde compostelán cos municipios da comarca para abordar asuntos que afectan a toda a área de influencia. En riba da mesa, temas espiñentos como o transporte público ou o servizo de bombeiros. A intención que nos temos de colaborar activamente para que os bombeiros de Santiago poidan ser tamén bombeiros de Teo, e evidentemente iso supón a necesidade de intervir económicamente e de colaborar económicamente, entón haberá que buscar un mecanismo para que iso se desenvolva. A nivel de transporte tamén pois falamos do inmediato, que son unha medida de solucionar e mellorar as comunicacións os existentes, pero tamén sobre todo de deseñar ou intentar deseñar, empezar a deseñar cuestións de futuro. Outro dos asuntos tratados na reunión foi a municipalización de servizos básicos e máis concretamente da auga, proceso, no que xa está inmerso o Concello de Teo. Nas vindeiras semanas Noriega verase con outros rexedores da comarca, como de Brión ou de Valdodubra. Unha vez remate esta rolda de contactos, a intención do alcalde compostelán é crear mesas de traballo para ir concretando accións conxuntas.
Non foi ese único encontro que mantivo esta mañá Martiño Noriega, tamén recibiu no Pazo de Raxoi a membros da directiva do Santiago Futsal, un dos clubs deportivos máis emblemáticos da cidade, que conta cun equipo na élite, pero tamén cunha extensa canteira. O presidente do Santiago Futsal, Ramón García, chegouse esta mañá ao Pazo de Raxoi acompañado por membros da súa directiva, na que foi unha presentación oficial do club o alcalde da cidade. Dende a entidade quixeron explicarlle de primeira man a Martiño Noriega o que representa o Santiago Futsal en Compostela. Do estado do club a nivel deportivo, explicámoslle a situación económica, o feito de salir do concurso, un pouco tamén, pois, como penso, neste ámbito é normal, as necesidades que temos para tratar de consolidar o proxecto do Santiago Futsal, incluso esa perspectiva que temos de implicarnos máis un pouco no, na sociedade, tratar de diversificar as nosas accións, sobre todo eso, no campo social. É que, a pesar dos problemas económicos, cun concurso de acreedores superado, o Santiago Futsal segue a colleitar éxitos deportivos cun equipo na élite e a apostar polo deporte de base. O Santiago Futsal é un club que, ademais de ter unha acción no deporte de élite, tamén ten un gran traballo de canteira, non? E en ese sentido, bueno, representa tamén, pois, a marca da cidade ao longo de todo o estado, e representa tamén unha maneira de facer. Estamos a falar de unha traxectoria de moitos anos, e nese sentido, pois, hoxe eu creo que pechamos unha rolda de contactos co que serían clubs de élite da cidade, como pode ser o Compostela, o Obradoiro e o Futsal, e hai dúas liñas fundamentais, a de seguir mantendo apoios, tanto directos como indirectos, e sobre todo manter unha vía de colaboración en proxectos concretos. En canto ás subvencións a clubs deportivos profesionais, o alcalde considera que hai que facelo na súa xusta medida. Estamos a falar de subvencións nominativas, eu creo que cunhas aportacións razonables, non estamos a falar de aportacións económicas que se fan noutras administracións ao club de élite, que eu persoalmente non comparto, pero estamos a falar dunhas cantidades desorbitadas. E todo isto, mentres o voceiro do PSOE continúa preocupado polo futuro da vella terminal aeroportuaria. Paco Reyes, como xa fixera co anterior goberno, pídelle ao actual executivo que convoque o Consello Económico e Social para tratar de ver algunha solución para este edificio de Lavacolla. Tras propoñer en campaña electoral a creación dun campus aeronáutico na antiga terminal de Lavacolla, Paco Reyes insiste na necesidade de dar unha solución canto antes para estas instalacións, antes de que morran no esquecemento. É por iso que o voceiro socialista pediulle ao Goberno Municipal que convoque tras 4 anos en facerse o Consello Económico e Social. Nos entendemos que tense que convocar efectivamente ese Consello Económico Social. Lembrade que durante os 4 anos anteriores o anterior goberno non o convocou nin unha soa vez, e nos, pois, esperamos que o actual goberno non siga a senda de falta de participación e de transparencia que fixo o Partido Popular, polo tanto que si convoque o Consello Económico e Social e que incorpore o futuro da vella terminal á orde do día desa convocatoria do Consello Económico e Social. Palabras de Paco Reyes nunha rolda de prensa na que tamén se felicitou polo anuncio de Ryanair de abrir unha base de operacións na nosa terminal. Para o voceiro socialista estamos ante unha gran noticia polo emprego que vai xerar, que cifrou en 100 postos directos e indirectos, tendo en conta que a aerolínea irlandesa supón o 50% do tráfico de Lavacolla. O edil do PSOE tamén aplaudiu os datos do aeroporto do mes de agosto, un dos mellores meses en moito tempo. Neste senso, Reyes salientou o incremento de casi un 20% de pasaxeiros acadado na terminal Compostela no mes forte do verán. Para continuar ca senda do crecemento, o voceiro socialista cre urxente que a ENA e Fomento volvan convocar o comité de rutas. E cambiamos de terzo. Dende o 6 ou 11 de outubro terá lugar unha das citas culturais máis consolidadas en Santiago. Falamos do Festival Internacional de Cine Curto Circuito, do que esta mañá coñecíamos todos os detalles. Serán 40 filmes na súa sección oficial, pero tamén se van proxectar obras accesibles a todos os públicos para que ninguén quede sen desfrutar desta oferta cinematográfica non convencional.
Entre o 6 e o 11 de outubro volve a Santiago o Festival Curto Circuito, que este ano recibiu 3.270 propostas, e que se trata dunha cita cinematográfica que cada vez ten máis éxito e que nesta edición contará con novos espazos. Así, o certame sumará as habituais proxeccións no Teatro Principal, a Sala Numax, e seguirá contando co CEGAC para as súas actividades formativas. O director de Curto Circuito, que esta mañá explicou os detalles, xunto co alcalde Martiño Noriega e a vicepresidenta da Deputación da Coruña, Goretti San Martín, mostrouse moi ilusionado con este festival. Un festival que, como ben acaba de decir a deputada, por un lado, conflúan as referencias internacionais, que sexa un espacio de diálogo co ámbito cinematográfico europeo, o tempo que pomos en valor a cinematografía galega, o que ela venía falando agora do novo cinema galego, non? Creo que estamos vivindo un momento moi interesante, e Curto Circuito ten que ser esa plataforma onde se misturen nas dúas direccións, non? Pois, todo este coñecemento que ven de fora e toda esta enerxía que hai agora mesmo en Galicia, porque realmente é un momento excepcional. Na sección oficial, o certame terá 40 filmes, 19 deles de estrea en España. É a aposta máis arriscada do festival, pero contará con outras proxeccións para que calquera cidadán poida desfrutar da oferta de cine non convencional. E nos, por eso, propomos unha programación na que haxa varios niveis de inmersión, non? Dende a sección oficial, onde marcamos máis esa línea máis experimental, máis arriscada, máis creativa, e outros programas paralelos, onde ofrecemos a cidade unha programación máis accesible para todo o mundo. O festival contará cunha serie de eventos paralelos como concertos e obradoiros. Os xurados do curtocircuito formados por profesionais de gran relevancia repartirán 11.500 euros. Ademais, haberá un xurado novo composto por mozos cinéfilos compostelans. E seguimos en clave cultural porque co remate do verán comeza unha nova temporada para a Real Filarmonía, que ademais cumpre 20 anos. Para celebralo, xa está en marcha unha programación especial que terá como principal novidade intentar achegar a orquestra aos cidadáns con concertos nos barrios da cidade. A Real Filarmonía de Galicia arranca o curso con máis ilusión ca nunca xusto na temporada na que cumpre 20 anos de vida. Para celebralo, a orquestra ten en mente novos retos. O primeiro, sair aos barrios para facer da música un dereito universal. Despois de 20 anos, asumen novos retos. Novos retos que van vinculados á política cultural que dende o goberno, dende Compostela Aberta, queremos fomentar. Unha política cultural que ten como obxectivo pois democratizar a cultura, facilitar o acceso de todos e todas as santiaguesas á cultura, á música. Creemos que a cultura é un dereito universal e así nos comprometemos a fomentar a cultura, elevala aos barrios, ás rúas e facilitar que todos os santiagueses e santiaguesas teñan acceso a ela. Nesta liña vai este programa de concertos que hoxe presentamos. Esta semana celebraránse un total de 5 actuacións que terán lugar en Fontiñas, Vite, Conxo, San Pedro e Noensanche. Outra das novidades da temporada será o programa Descobre unha orquestra para ti, a túa. Trátase de concertos que terán lugar os venres e sábados a 5 euros e que inclúen dúas entradas gratuitas para cada menor de 14 anos. Outra cita importante da temporada será o concerto do 20 aniversario que terá lugar o 29 de febreiro. Nestes meses a orquestra tamén contará con convidados de excepción como Julián Hernández ou Cristina Pato. E o Centro Comercial As Cancelas ven de celebrar o segundo aniversario da súa mascota. Ata este centro comercial achegáronse centos de nenos coas súas familias para desfrutar de moitas actividades e ademais dunha tarta feita con 5.000 lambonadas. Celi, a mascota do Centro Comercial As Cancelas, cumpre 2 anos e a súa casa celebrou uno o grande. Como non podía ser doutro xeito, levouse a cabo unha gran festa adicada a toda a familia e con máis de 30 actividades de balde. Contamos con máis de 30 actividades ao largo de todo o día gratuitas para os niños e estamos ahora mismo en plena ebullición porque estamos a puntito de ya celebrar lo que es la tarta de cumpleaños que tenemos, o tarta de cumpleaños o la tarta que hemos hecho, con más de 5.000 gominolas para que los niños disfruten también del cumpleaños de Celi. Al ser una
afición tan potente y tan grande y un día tan significativo y tan señalado para nosotros, pues hemos querido un poco participar a todos los pues locales del centro, que estamos por todo el centro con una acción cada pocos metros para que todo el centro esté con el ambiente, digamos, del cumpleaños. No solamente una zona focalizada, sino que todo el centro está ambientado. Buenas, un entretenimiento sobre todo cuando llueve para los niños, muy bueno, muy bueno. Es muy divertido estar aquí porque hay muchas colchonetas y muchos juegos. Eran muy bonitos, me gustan mucho los caballos. Lo que más me gusta es Burger King. Yo quiero ver muchas cosas por aquí. No invierno, sí, porque por lo menos están aquí y pasan bien. Que no fai frío, no andan a chuvi. Puedes comprar, puedes jugar los nenos, puedes comer, todo. Las Cancelas es un centro comercial que está muy enfocado a lo que es el público familiar, con niños, y no solamente es un referente, digamos, comercial, que evidentemente lo es por las características, dimensiones y el mix comercial que tenemos, que es el más completo que se puede tener ahora mismo en España, pero sí que nos interesa mucho lo de que sea un punto también en el que acudir con la familia, un punto de encuentro, incluso para pasarlo bien, no solamente un sitio donde ir de compras y ya está. Es la referencia un poco de la comarca o de la región de Santiago, donde la gente pueda venir a pasarlo bien, aparte de comprar. A mí siempre que me preguntan, digo, yo soy como una especie de alcalde de una pequeña ciudad. Cierto, en planta alta lo que tenemos es básicamente el ocio y la restauración. Hay algún punto de restauración para tomarse un café, etcétera, de que está también en alguna otra planta, como puede ser en planta baja. Luego lo que es en la planta 1 está muy enfocada a lo que es la moda, locales de moda. Y en planta baja tenemos un poco de todo, pero sobre todo pues servicios, como cosas de telefonía, tiendas de moda, el hipermercado, que para nosotros es muy importante. Y sobre todo es eso, servicios, moda y luego restauración y ocio. Una cosa que está clara es que además ahora, teniendo en cuenta la coyuntura económica que está sufriendo el país y la región, pues tenemos que tener, el visitante que tenemos tiene que tener la opción de poder comprar tanto a nivel alto, precios muy altos, como a precios medios, incluso precios bajos. Tenemos locales que se adaptan a esos precios y todo el mundo que venga puede comprar, o sea, se adaptan a todo. Invitamos a la gente que no conoce Las Cancelas a visitar el centro, seguro que les gusta y que repetirán, porque la verdad que es un sitio en el que continuamente hacemos acciones, tanto para niños como para la gente, con promociones, regalos, eventos, y nada, que seguiremos trabajando para ir mejorando todavía más y que Las Cancelas se convierta ya no en el referente, sino en el punto de encuentro de la gente de Santiago y alrededor. E xa damos paso á nosa axenda cultural para que boten un ollo ás nosas suxestións para o seu tempo de lecer. Thank you.
Imos coñecer xa como teremos o tempo nos vindeiros días. A información achéganola, como sempre, Meteo Galicia. Mañá martes, o centro dunha profunda borrasca irase achegando a Galicia polo noroeste co avance do día. Así, os ceos permanecerán cubertos durante toda a xornada, con chuvias persistentes e xeneralizadas de menor intensidade no terzo norte. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso. O vento soprará forte de compoñente sur. O mércores os ceos permanecerán parcialmente cubertos con chubascos xeneralizados. Na franxa atlántica, as chuvias serán persistentes durante toda a xornada. As temperaturas mínimas ascenderán lixeiramente, mentres que as máximas descenderán. O vento soprará do sudoeste, forte no litoral e moderado con refachos fortes no interior. O xoves o ceo manterase con intervalos anubrados e algún chubasco, especialmente nas provincias da Coruña e Pontevedra na mañá. As temperaturas mínimas descenderán, mentres que as máximas non terán cambios significativos. O vento soprará de compoñente oeste. Mañá en Santiago agardamos unha xornada moi inestable con ceos cubertos e chuvias xeneralizadas toda a xornada. As temperaturas ascenderán lixeiramente cunha mínima de 13 e unha máxima de 19. O mércores máis do mesmo, con ceos cubertos e precipitacións toda a xornada, máis intensas pola mañá. As temperaturas manteránse sen cambios. O xoves amenceremos con chuvias que darán paso a ceos anubrados. As temperaturas mínimas caerán ata os 10 graos e as máximas manteránse ata os 18. Ata aquí este repaso pola actualidade da cidade. Volvemos agora para seguir conversando sobre asuntos que teñen que ver con Santiago, neste caso co voceiro do BNG Compostelán. Acompáñanos Rubén Celano Preguntoiro. Volvemos agora. Graciñas por atendernos.